Tras 8 anos traballando incansablemente, a canceira de Poio vese obrigada a interromper as súas tarefas de asistencia a cans e gatos. O motivo, a falta de recursos. A directiva desta asociación leva meses pedindo ao goberno municipal un aumento na súa subvención anual. Sen embargo, ante a falta de solucións por parte do Concello, a canceira vese obrigada a pechar as súas portas a máis animais. Onte nos reunimos os tres, con conselleiros dos tres partidos políticos que gobernan neste caso, con Avante, con PSOE e con o Bloque. E nos din que non hai alternativas, que chegamos tarde, que agora mesmo non se pode facer nada. E digo, como chegamos tarde se levo desde decembro do ano pasado dicindo cuál es el problema. Non, es que non se pode. Entonces, chega un punto que tes que tomar, o sea, onte nos estábamos totalmente desconcertados no sentido, nosotros nos reuníamos para buscar unha solución, non para que se nos dera unha negativa en bloque. A directiva da Asociación de Amigos da Canceira de Poio asegura que nos últimos meses aumentou a recollida de cans, o que lles obriga a cerar 2 postos de traballo, algo que é imposible se ten en conta que a única persoa que traballa nesa canceira actualmente leva dende setembro sen cobrar. Decimos que necesitamos un apoio, que necesitamos outra persoa, que unha persoa, nos este ano entraron 95 cans, e concretamente nos meses de setembro e outubro entraron 39. Entonces, unha persoa sola atendendo a unha canceira de 65 cans é inviable, necesitamos máis xente. A canceira pide ao Concello que lles aumente o importe da subvención anual para poder continuar coa súa actividade no que queda de ano e contratar unha segunda persoa no 2020. Unha petición que xa foi respondida polo Goberno municipal. Nós cada vez temos máis, máis demanda na canceira. Tamén temos o tema dos gatos, temos o tema dos cans, temos moita máis demanda e todo o que empezou con pouquinha cousa ahora se nos vai realmente das mans. O Concello de Poio ten unhas posibilidades. Somos un concello de menos de 20.000 habitantes, temos 17.000 e algo. Entonces, nós temos que pensar e nos reuniremos e falaremos de que decisión podemos tomar en canto á canceira de Poio. Porque se é un servicio que non podemos asumir, non podemos nin quedar mal coa asociación, nin quedar mal coa xente, nós temos que dar ese servicio. E daremos dunha maneira ou doutra, pero o servicio sí que o vamos a dar. E temos que buscarlle unha solución, en eso estamos. E vamos a buscarlle unha solución. A asociación sabe que este ano non podemos colaborar e axudar en máis. Non podemos. Po ano que ven xa miraremos, pero realmente temos que buscarlle unha solución. Por onde pasa a solución? Pois pronto sabredes. Dende o Concello de Poio deixan claro que farán todo o posible para poder axudar a esta asociación. Ademais, o goberno local nega que se vaya a privatizar o servizo. Pola súa banda, a canceira pon o foco no vindeiro 26 de novembro, data na que se celebrará o pleno municipal e na que eles estarán presentes para seguir loitando polo seu futuro.